¡Tú por aquí! Conservaron estes terros de Tourel. Esa música, esos romances que ao longo dos séculos perviviron nestas aldeas. Ese é o que nós levamos a un escenario e é o que asentos dos povos conservaron como ouro en paño. É o que ofrecemos hoxe no contexto da ferrería de Sabán de Tourel.